Ola, benvidas e benvidos a un vídeo máis de actividade física. Son Antía Vidal e vou vos guiar nesta sesión, que esta vez vai ser un pelín máis curta que a primeira sesión que fixestes comigo, vale? Serán 25 minutos dun traballo de full body, vale? Vai ser un traballo moi sinxelo, no que imos traballar tanto o tren inferior como o tren superior, e simplemente vamos empregar unha silla e máis dúas botelliñas de auga. Vale, poden ser de 1 litro, litro e medio, ou estas que son de medio litro, cada un en función do peso da resistencia que quera ter, en función da fatiga que teña, se ten pois alguna lesión ou outra. Recordade que podedes encher as botelliñas de auga pois de area, de arroz ou de lentellas ou de auga mesmamente, e podemos traballar con elas. É importante as persoas que temos fístulas que teñamos moitísimo cuidado co traballo do tren superior e co traballo con peso, vale? Imos intentar traballar con un peso moi lixeiro ou directamente non traballar con peso, vale? En función tamén do tipo de lesión e de gravedade que teña, e imos buscar unha adaptabilidade, vale? Eu vou estar guiando a sesión, polo tanto dareivos outras opcións, pero o importante é non mancarse e non lastimarse e non empeorar pois, toda a zona afectada cas fístulas. Dito isto, recordarvos que nesta lesión non pode existir a dor, pode haber incomodidade, pode costarnos un pouco máis ou un pouco menos certos exercicios, pero sí que é importante que non haxa dor de ningún tipo. Así que, ante calquera alarma de dor de peito ou de moitísima fatiga ou de dor nalgúna parte do noso corpo, interrumpimos inmediatamente o exercicio, vale? Pode haber molestias porque sempre é importante, é común que nos coste facer exercicio, pero que xamais pode haber dor. Ante calquer signo de alarma, paramos inmediatamente o exercicio, chamamos a quen consideremos, ou se non simplemente descansamos e repousamos. Dito isto, comezamos. Vamos coller e facer un primeiro aquecemento subindo un poquinho as pulsacións e facendo un poquinho de mobilidade articular. Así que comeza a camiñar comigo e empezamos a subir as pernas como se quixéramos facer unha marcha. Eso é, empezamos a mover os braciños que vayan ao ritmo, eso é, que vayan collendo un poquinho máis de soltura. Hai movimento e dai camiño. Podo doblar un poquinho máis os brazos e ir máis rápido se considero ou ir máis lento. Vale, simplemente deixo-me estar, collo aire, expulso por a boca, eso é, imos, subimos un poquinho de intensidade, podemos doblar os braciños para que collan un poquinho máis de movimento, poñome de lado para que podes ver como é o ángulo no que se moven os brazos, empezan a coller ritmo, vale? Eso é. Quedenme aí, un minutiño, eso é, camiño, volvo frente, para que o vexades mellor, eso é. Imos aló, se quero podo acelerar máis, como se correra casi no sitio, incluso podo facer un pequeño trote, se me vexo capaz. Importante que non teñades ao lado cousas que onde vos podedes caer, golpear, se de repente me mareo, senón continuo no meu ritmo, vale? Eso é. De aí, camiño un poquinho máis, eso é, pam, pam, vale, e paro despaciño, abro un poquinho máis as pernas e collo aire, levo os brazos arriba, expulso, volvo outra vez. Vou flexionar un poquinho os xeonllos cando collo aire, elevo os brazos, eso é, expulso aire un poquinho máis, empezo a activar as pernas, arriba, moi ben, eso é. Aí estamos, moi ben, unha última vez, aquí levo as mans aos ombros e, estando recta e colocada, vou xirar, facer circunferencias nos ombros, tocando os codiños entre si, as escápulas atrás, tócanse tamén, cando van hacia atrás xunto, ven as escápulas, eso é, continuo, hacia atrás, buscando ese estiramento que é super agradable, ademais, eso é, e hacia adelante,
Eso, moi ben, continúo. Importante facer esa xuntanza dos cóbados e máis das escápulas, das que falo, eso. Moi ben. Solto braciños. Moi ben, de aí vou facer movimentos de cadeira, hai circuliños coas pernas estiradas, despois desbloqueamos as pernas para que vayan un poquinho máis lonxe. Intento non mover todo o corpo como se fora unha peonza, sobre todo para non marearme, é exclusivo da miña cadeira. Eso, vou para outro lado, eso é. Moi ben. E agora vou doblar un poquinho os xeoños, ligeramente, non sentadilla, e vou facer círculos un poquinho máis chiquitines, vale? Como máis pasando por todos os ángulos ou as esquinas do círculo, como se me rodeara un hula hoop e quixera tocar por todos os márgenes do círculo, eso é. Moi ben. Continúa cara ao outro lado. Vale. Eso, e dai, vou coller aire, doblo rodillas e me estiro moito, volvo a baixar, semiflexiono rodillas e volvo outra vez, moito arriba, vou por de lado para que vexas que o meu corpo doblase pero non se senta moito, vale? Como as rodillas non pasan a punta, de aí volvo outra vez baixo, recollo o ombligo forte arriba, eso, descollo aire baixo. Eso es, arriba. Vale, se non podo facer isto porque me é demasiado profundo, vale, podo flexionar as rodillas un poquinho menos e quedarme aquí, vale, actívanse os cuádriceps, actívanse os glúteos, pero estou facendo algo un poquinho máis sinxelo. Eso é, podo adaptar, se quero facer moito, fago moito, se quero facer pouquiño, fago pouquiño. O importante é activar o corpo, é a respiración, activamos forte o abdomen, eso é, porque eu comezo a facer exercicio e automáticamente activo o meu core, eso é, continuo un poquinho máis, aí abaixo, arriba, collo aire, eso é, vale, deixo, solto o corpo e vou facer círculos cos pés. Se estou moi cansada ou estou así como moi asfixiada, podo sentarme nesta parte, podo facer a sentada, vale? Eso, xiro os pés ao outro lado, e o mesmo co outro pé, circuliños ca punta apoiada, ou ao outro lado, eso é. E daqui vou facer unha pequena flexión e subo as puntas dos pés, vale? Unha pequena flexión e subo as puntas dos pés. Unha pequena flexión e subo as puntas dos pés. Como se quixera coller algo nun alto. Pum, busco o astillo. Eso é, vou arriba. Aí, eso é, moi ben. Vou outra vez arriba. E baixo un pouco máis. E baixo un pouco máis. Eso é. Eso é, se isto tamén é moito para min, podo facer sentada. Vale? E por aquí acaba este momento de aquecemento, de subir as pulsacións, como vamos, como os ven, seguro que sí. Entón, vamos a entrar á segunda parte, a nosa parte principal da sesión. A parte principal da sesión serán 15 minutos aproximadamente, máis ou menos, vale? Vamos facer uns minutillos de traballo por cada ejercicio. Faremos 2 voltas completas, vale? En total serán eso, 15 minutos, vale? E despois entramos na parte final da nosa sesión, que son estiramientos. Aproveito toda esta palabrería para que te respires, aproveito tamén para beber se o precisas, e vémonos na parte principal. Comezamos coa parte principal, entón, vale? Imos precisar para o primeiro exercicio unha silla, vale? Durante toda a parte principal o que vamos facer son 5 exercicios nos que o tempo de traballo será 1 minuto e 1 minuto de descanso. Recoméndoche que se tes un móvil ao lado ou un cronómetro ou un reloxo, calcules ti o tempo, vale? Eu vou facer o exercicio para mostrarcho, paras o vídeo, 1 minuto de traballo, 1 minuto de descanso. No minuto de descanso, se queres, podes ver outro exercicio para ir
preparándote, vale? Así que nada, deixo nas túas mans e vamos a explicar o primeiro exercicio. O primeiro exercicio é unha sentadilla clásica. Douche dúas opcións. O que o fagas na silla, vale? Simplemente recordas como foi no primeiro vídeo ou no taller, séntome no extremo da silla, se quero teño un pouco de medo para por se a silla se resbala ou que sexa, que non é moi probable, podo apoiar a silla nunha parede, vale? Pero ímolo facer así, arriesgando. De aquí poño as dúas mans nos ombros ou no peito e vou ir hacia arriba, apreto o glúteo cando subo a largo forte e hacia abaixo e voume sentar. Intento non facer isto, vale, non estamos aí de cañas no chimuto da praia, estamos erguidos porque estamos traballando. Cuidado con este movimento, se me poño no extremo moito da silla, sí que pode volcar, vale? Entón, pues máis ou menos un culete na metade da silla. De aí, apoio ben as plantas dos pés e vou hacia arriba, expulso aire, vou hacia abaixo, apoio aire, expulso, vale, aí. E intento ir o máis lixeiro posible, vale? Vou máis rápido, vou máis lenta, vale? Pero intento sempre que sexa un pouco activa, vale? Non fago descanso entre unha repetición e outra. Se me vexo ben, me apetece facelo en modo pro, fago unha sentadilla normal, podo poñer os brazos se quero tamén no peito ou se quero diante, vale? Como se estiveran rezos, e dai vou atrás, igual como se quixera sentarme nunha silla, vale? Vou atrás, tendo ollo de que a rodilla non supera as puntas, vale? E vou como sentarme atrás e recupero o pecho ben forte a barriga, apreto o glúteo cando estou arriba, e vou baixo, baixo, vale? Ok? Mais ou menos unha sentadilla a metade de tempo. Pois nada, un minutinho de exercicio, un cronómetro, despois vémonos. O seguinte exercicio podo facer ou sentada ou de pé. Imos precisar as dúas botelliñas de agua, vale? Podo sentarme e de aquí o que vou facer é un empuxe, vale? De aquí vou ir hacia adelante e hacia atrás, pero cando vou hacia atrás, se vedes, estou abrindo o peito, vale? Sería como un press, un empuxe de peito. Abro os brazos máis ou menos nesta posición, vedes que teño os brazos a 90 grados e de aí vou hacia diante e vou hacia atrás, vou hacia diante e vou hacia atrás. Vale, cando vou hacia atrás é importante sacar o peito arriba e as escápulas que se xuntan atrás. E os ombros, os codos non se quedan caídos, están sempre en liña cos ombros. Vou hacia diante e vou hacia atrás, vou hacia diante e vou hacia atrás. Que me vexo ben e non estou moi cansada despois das sentadillas, podo facelo de pé. Así se vería de lado, hacia adelante e hacia atrás, hacia diante e hacia atrás. Vale, o mismo que antes, escollemos unha maneira de facer e facemos un minuto de exercicio e un minuto de descanso. Seguinte exercicio, este ímolo facer sentadas todas, vale? De aquí simplemente vou facer unha elevación de perna estirada, moi por de lado para que me vexades mellor. O corpo está recto, o abdomen está activo, non estou aquí, nin estou así, feita un cromo. Estou recta e de aí vou elevar a perna, vale? Se vedes, eu teño apoiado como hasta a marquilla do pantalón, vale? Hasta onde empeza a doblez do puño. Estou sentada na mitade da silla. De aí entón elevo ata arriba. Hai un traballo forte de cuádriceps. Unha perna e outra perna, unha perna e outra perna, unha perna e outra perna, vale? Este exercicio mantendo sempre a espalda moi recta, vale? Se de repente non son capaz de manterme recta, erguida, nesta posición, igualmente sí que podo apoiarme no respaldo da silla, pero sen deixarme apoiar, simplemente lixeiramente, e dai volvo a subir e baixar a perna, vale? Outra opción, se teño algún tipo de peso na casa, de pesiña de tobillo, que algunhas persoas tedes na casa, podo poñela, vale? E usala como pesiño para que haxa unha resistencia maior, vale? Así que nada, un minutiño de exercicio, un minutiño de descanso.
Vale, voume colocar no seguinte exercicio coa silla detrás da silla, vale? Voume apoiar aquí. De aquí vamos facer un remo, vale? Como se fai o remo? Primeiro colocarme no corpo. Voume apoiar na silla, no respaldo, vou flexionar lixeiramente as rodillas, vale? E vou facer unha posición como en diagonal, como se estivera esquiando, vale? Mais ou menos. Non esquiei nunca, pero supoño que será así. E de aí vou ir en diagonal ca botella e tirar atrás, vale? Como se fixera un tríceps aí, vale? Un remo, vai en diagonal e baixo. Vai en diagonal e baixo. Recordade, a xente que temos fístulas intentamos non facelo, vale? Ou podemos facelo de maneira alternativa, que é sen peso ningún, pecho o puño e fago atrás, vale? Isto xa fixemos no primeiro vídeo. Fago cunha man e fago con outra. Aquí temos unha variación do tempo. Imos facer 1 minuto de exercicio cun brazo e 1 minuto de exercicio co outro brazo. E o descanso sigue sendo 1 minuto, vale? Así que nada, tendo isto en conta, comezamos. E para acabar, imos volver a facer outro exercicio de ombros, vale? De brazos. Agarramos as dúas botellas mirando hacia nós e vou elevar os brazos arriba e baixo. O importante é que o peito este elevado e que o ombligo este atrás. Subimos os brazos e baixamos, subimos os brazos e baixamos, vale? Volvo a recordar o mesmo a xente que temos fístulas, intentamos non usar as botellas, podemos facer ese movimento de brazos sen resistencia, vale? Aí e arriba, vale? Intentamos non ter os brazos moi bloqueados, hai algo como de se fixéramos un pouco de flexión dos cobados, non? Aí, eso é. Facemos 1 minutiño de exercicio e 1 minutiño de descanso. E recordade que despois deste exercicio volve todo a comezar. Por tanto, dalle para atrás o vídeo e volve a empezar. Son 2 voltas de todos os exercicios. Vale, que tal? Ben? Seguro que superaches con éxito todos os exercicios. Eran ben fáciles, eran moi fáciles. Aparte, estamos todos fortísimos. Nada, imos a estirar, vale? Así que imos sentar na silla, na nosa cadeira, respiramos, voltamos a calma despois de todos estes minutos de exercicio de forza full body. Noraboa e parabéns por superar esta sesión. E imos coller aire, cruzamos os dediños, baixamos a respiración e imos estirar un pouco arriba. Se isto non son capaz de facelo, simplemente estiro os brazos arriba. Eso é, se volvo outra vez. Baixo ombros. Eso é, arriba atrás. Unha vez máis. Baixo e arriba. Ben, de aquí, imos un lateral, recupero outro lateral, recupero unha vez máis, outra máis. Despaciño, cuidado cos mareos, vou ir a cara adiante e buscar este estiramento e subo despaciño, estiro unha das miñas pernas, un poquinho hacia adiante e vou hacia ela. Cambio de perna, cuidado aquí cos mareos, vou despaciño hasta onde chegue. Ben, braciños aquí. Outro lado. Collo aire. Expulso e simplemente vou colocar de forma cómoda na miña silla. Se queres podes pôr algo de música, algo que che guste, unha música ou unha canción que che guste e simplemente vas a escoitar a canción
Mentres te relaxas e simplemente pos o foco de atención en como está o teu corpo, como se atopa despois desta práctica. E imos deixar o vídeo por aquí, imos deixar esta sesión. Agora sí, unha vez apagues o teléfono, comezas ca túa relaxación e ca túa canción favorita para deixar aí ese último momento de recuperación despois da sesión e vémonos na próxima. Cuidarse moito e acordadevos que move as pernas move o corazón, así que moverse moito, moito.